Antes de nada, ya os pido disculpas por adelantado, porque seguramente me trabucaré un montón de veces. Estoy muy nerviosa, muy contenta de estar aquí, de ver antiguos compañeros que fallan los que no envían, de ver vídeos. Es muy emocionante para mí. Bueno, yo chamo Melara, como diera, para mí. Perdón, estoy nerviosa. Estoy muy contenta de estar hoy en este primer encuentro tradicional, que yo pienso que es una parte muy importante de la cultura en nuestro pueblo. Además, con mayor motivo, porque en este primer encuentro adícase a las bandas de danza y de gaita en lo que yo participé. A mi hermana Tania y a Eseu comenzamos a bailar en la formación siendo becativas, como muchos de nuestros compañeros, y guardo muy buen recuerdo de esa etapa. Llegamos a ser, como vistes, un grupo muy numeroso de rapaces y de mozos, de mozas. Teníamos muchísimas actuaciones de Bran, estábamos a tope. Tengo muy buen recuerdo. O fundador, el mestre de la escuela, fue Wenceslao Cabezas, Polo, mestre de Osasha y maestro con todas las letras. Un hombre serio, responsable, comprometido con su trabajo. Muy, muy comprometido. Conseguiu formar unha agrupación moi numerosa e traballou arreo con nós, ensaio tras ensaio, domingo tras domingo, poñendo en valor o noso baile tradicional. Aprendimos milleiras, pandeiros, reveiranas, jotas, eu que sei, aprendimos un montón de cousas. Eses ensaios, ali, queimabas máis calorías que indo ao gimnasio dos días. Aparte, Polo, como ven saben os compañeros, gustaban as cousas ben feitas. Era moi perfeccionista. Cando íbamos ás actuacións,
tiñamos que ter as saias ben colocadas, as medias, os zapatos limpos, as pañoletas en un pelo fora, todo, todo ben colocado. E ademais, dáballe igual. Lo que quería era que puxésemos todo o noso empeño e intentáramos facer o mellor posible. Daba igual que estivésemos noutra comunidade autónoma, como cando fomos a Astorga ou outros sitios, no Día da Muñeira en Vigo ou na parroquia máis pequena do concello. Lo que quería era que o público disfrutase dunha boa actuación. Da igual que fosen 5 ou 50 personas. Gárdome por recordar esa época, gustaría aparecer yo mestre, todo o corazón que puxo, o esforzo e o que conseguiu, levando a tantos e tantos lugares a danza tradicional, cun puñado de rapaces, mozos e mozas de rural, que lograron constituir unha agrupación que nada tiña que envidiar ás grandes escolas das principais cidades galegas. Bueno, xa para ir acabando, unha mención especial tamén, por suposto, o noso gaitero Ricardo Portela, que tamén nos acompañou en moitísimas actuacións, e Hipólito Cabezas, que xuntos constituíron a banda de gaitas de Carballedo, que tamén, digna de mención, logrou moitísimas hazañas. Finalmente, agradecer a vosa organización, este evento, esta iniciativa, animar vosos apoutes a seguir traballando, arreo, ensaiando, bailando e loitando para que o noso folclore continue máis vivo que nunca. Gracias por este día, por recordar. Bueno, pues a verdade que é un éxito que despois de tantos anos por fin neste renacemento cultural que está vivendo Carballedo e a Zona Alta, gracias en parte e en todo aos afoutes do Cañón de Pau, esteamos aquí a celebrar esta fin de semana despois de ter que suspender o certame fai un par delas, ou a semana pasada, xa non me acordaba que foron a semana pasada, fai un par delas. Este memorial e este certame, que se chama Antonio Fraguas e que estamos a celebrar neste maravilloso centro cultural impulsado polo Concello, para poder ter actos e actividades e eventos como este. Antes non os podíamos facer pois con estas condicións e agora sí. E por iso, vir hoxe esta fin de semana, lembrándonos do que foi a Escola de Danza e a Escola de Gaita que hubo en Carballedo e que tan ben liderou Polo, para min, para moita xente, seguramente foi que foron os mellores anos da historia de Carballedo. O que representaba cuidar aos nenos, aos rapaces, o que representaba enseñarlles a nosa música tradicional, manter vivo pois, o noso espírito, a nosa identidade aquí en Carballedo era algo moi fermoso. Por X motivos, pois iso non continuou, e agora, pois todo ese legado se está tratando de recoller por parte dos afoutes. Por lo tanto, quero felicitar a toda a directiva, a todos os compoñentes. Saben que contan coa colaboración do alcalde e do concello para todas as súas actividades e as iniciativas que queran levar adiante. E, por lo tanto, pues, como eu non teño nada que... Non son só espoitoso de non colaborar e traer cousas para esta zona, que conten conmigo, que se de min depende, non vou a permitir que se poida desfacer nin deixar de traballar neste eido, nesta casa e, sobre todo, de manifestarles o noso alento e o noso cariño para que sigan existindo moitos anos e moitas décadas. E por iso dicía ao principio que aqueles anos que seguro que representaron o mellor o espírito, a identidade, sobre todo, pois, estar vivo Carballedo, agora que non desaparece. E por iso é moi importante que tiveran, pois, este xesto e, sobre todo, pois, esta memoria, como ben di o cartel, de lembrarse daquela escola, de lembrarse de Polo, que creo, pois, vou dicir con total liberdade, que non foi xustamente tratado. E, polo tanto, pois, hoxe, moitos anos despois, hai que felicitalos para que ese legado que el deixou siga existindo. E oxalá que algún día nos poidamos volver a encontrar con él e cun acto pois que tamén mereza toda a súa presencia e o seu cariño, para que vexa que moitos anos despois seguímonos acordando del, de todo o que fixo, de todo o seu traballo, e eu, coa miña independencia que me caracteriza, así o sinto e así o digo. Gracias, Julián, Sara, toda a directiva, todos os compoñentes, por facer e devolver a Carballedo a ser cada día máis grande. Moitas gracias a todos e boas tardes.